Preparadas? Listas? Veña, imos alá. Temos anos aí de lado. Vámola. Cando me din cales son os teus referentes musicais como compositora, digo, as señoras das aldeas. Elas aprenderon a cantar e a bailar da súa nai e da súa avoa. Eran grandes improvisadoras, seguen sendo grandes improvisadoras. É complicado de personalizar porque hai tantas figuras que foron importantes para esa cadea de transmisión. O cancioneiro se consideran, din por aí, a Biblia dos cancioneiros galegos. Aí foi donde realmente nosotros empezamos a ser conscientes de que había un patrimonio inmaterial inmenso. Sin lingua non hai música, porque é a lingua que constitúe as melodías, a que lle dá forma. Hoxe temos grupos que están chegando a moitísima xente nova, Tanxugueiras, Mondra, Fillas de Casandra. Eu creo que estamos nun moi bon momento, sobre todo porque hai moita xente moza que está nas rúas bailando e tocando a pandeireta. Se a xente nova se empapa da nosa música, da nosa cultura, evidentemente vai a seguir viva. Aí estamos.